En solidariedade coa familia de Masa Amini, decidín dar un longo paseo sen hijab. Estou de loito polo Kurdistán e por Irán. A primeira noticia que recibimos aquel día foron as imaxes do funeral cun gran xentío reunido no cemiterio. Despois, cambiei de roupa e puxen unha roupa branca de 80 ou 90 centímetros de lonxitude, un top sen mangas e unha camisa moi transparente que deixaba ver o corpo. Levaba como un símbolo. Estaba moi emocionada e moi asustada. Ola, mozos! Vou a unha festa de aniversario! É a primeira vez que me maquillo eu soa e non sei nada sobre isto. Unha amiga estáme aprendendo a usar o eyeliner. Que quere a xente da súa nación? Que está pedindo? Prosperidade, prosperidade, prosperidade e máis nada. Financeiramente estamos arruinados. A nosa identidade cultural está desaparecendo e temos restriccións sociais, en especial as mulleres, como a obriga de levar o hijab.